Benvidas e benvidos a Finca Mouriscade, un centro da Deputación de Pontevedra especializado na investigación e a innovación sobre o gando. Antes de que iniciedes o voso percorrido polas instalacións, imos facer un primeiro paseo virtual para contarvos un pouco máis sobre o traballo que desenvolvemos aquí. Imos alá. Que facemos na Finca Mouriscade? Finca Mouriscade é un centro de referencia en Galicia na análise e investigación avanzada sobre a alimentación, as enfermedades e a xenética dos animais, especialmente as vacas da raza frisoa, que son as máis comuns na provincia de Pontevedra en Galicia, pero tamén do gando porcino e a cabana de ave. A orixe de Mouriscade remontase a 1973, cando a Deputación de Pontevedra encargou un primeiro estudo sobre as cabezas de gando da provincia e se propuxo como obxectivo aumentar a súa calidade. Dende entón, non deixamos de mellorar, crecer e modernizar as instalacións para adaptármonos ás novas tecnoloxías e ofrecer novos servizos. Hoxe traballa na finca un equipo de máis de 30 profesionais de distintas áreas, todos e todas cun mismo obxectivo: mellorar o cuidado, a nutrición, a saúde e a produción de leite dos animais. Mouriscade traballa coas asociacións e as empresas do sector. Ademais, organizamos cursos e xornadas con especialistas para formar e compartir coñecementos sobre o gando e colaboramos con outros equipos de investigación. O centro está presente tamén en feiras e congresos relacionados co mundo da gandería. Como traballamos? A finca Mouriscade está dividida en tres áreas: o laboratorio, a granxa e as terras de cultivo. Cada unha ten a súa función e todas o cometido común de traballar pola calidade e a saúde do gando. No laboratorio fanse análisis de alimentación animal, forraxes, materias primas. Na explotación gandeira temos implantado un programa de mellora xenética. Na zona de cultivos temos unha zona experimental, a planta de biogás é un aproveitamento eléctrico dos purins que se xeran na granxa. O laboratorio. O laboratorio de Mouriscade é o edificio no que estades agora. Aquí analizamos cada ano milleiros de mostras de alimentos para o gando, aplicando procesos químicos e microbiolóxicos. Deste xeito, coñecemos con detalle o estado das forraxes e pensos e as súas propiedades nutritivas. Este traballo é moi importante porque, como sabedes, a alimentación resulta fundamental para a saúde e, no caso das vacas, tamén para a produción do leite. O laboratorio de Mouriscade conta con especialistas e medios de última xeración para coñecer a calidade dos alimentos do gando e previr enfermedades, analizando tamén agua e xermes. O principal obxectivo do laboratorio é aportar información precisa e fiable aos gandeiros para que eles poidan alimentar da mellor maneira o gando e así obter os mellores resultados para as súas explotacións. A granxa. Na granxa cuidamos e alimentamos ao gando nas mellores condicións. Extraese e mídese a diario o volume de leite que producen as vacas. Axudamos nos partos e temos un espazo para a cría das denreiras, facendo un seguimento continuo do estado de todos os animais. A granxa da finca Mouriscade está situada, pola calidade do seu gando, entre as 25 mellores de todo o estado. Para nós, o cuidado e benestar dos animais é fundamental. Pero ademais traballamos para a mellora xenética do gando a través da transferencia embrionaria. Na granxa nacen tenreiras dos mellores exemplares e grazas a este traballo, as gandeiras e gandeiros poden ter animais máis saudables e productivos. Aparentemente é como unha granxa normal, pero é máis unha granxa experimental, ¿no? O fundamental é buscar a élite, e en iso é no que estamos. Buscar a élite para poder trasladar iso ás explotacións da provincia. Os terreos de cultivo. A finca Mouriscade ocupa unha superficie de 44 hectáreas, o que equivale a uns 50 estadios de fútbol.
Gran parte dos terreos dedícanse a cultivos de millo e praderías que nos permiten facer ensaios para mellorar a alimentación do gando, ademais de investigar sobre os fertilizantes. Unha instalación sostible. A Deputación de Pontevedra e Moriscade teñen un forte compromiso co cuidado do medio ambiente. A nosa actividade é sostible e contamos cunha planta de biogás para xerar parte da enerxía que precisan as instalacións, empregando os residuos orgánicos que se xeran na finca. Deste xeito, contribuímos a reciclar e protexer o medio. E agora que xa sabedes un pouquiño sobre nós, empeza o voso percorrido para coñecer de primeira man a finca Moriscade.